Ola, xentiña, chegou o día, Boa chegou a noite. Romaría. Boas, son Xudit Casas, comigo a maravillosa, grandiosa, a Galloso, do canal da Lobeira Today, Eva Patiño. Como estás, Eva? Moi ben, vamos lá. Vas. Nada, primeiro, dar as gracias a Lobeira Today, a noso produtor, Fran, graciñas, aplauso, e a todos os que, todas que nos estades vendo, e xa, bueno, agradecer por seguirnos a Antuxa24 e Xena Xélida, e a xente que vos vas ides sumar. Imos comezar este programa pois contando un pouco por que facemos este programa. No meu caso, bueno, vamos falar das altas capacidades intelectuais, falaremos do que é, pero a nosa intención non é formalismos, nin nada por o estilo. Nos estamos para falar de xeito informal, pois como quen está na taberna, que é unha forma moi válida tamén, e falar pois de que son estas cousas e de que como somos esta xentiña, que a veces parecemos un pouco raros ou raras, e porque é un tabú. A xente non fala desto, a xente, mesmo hai libros que din non o digas, non o digas, non o digas, porque que van pensar de ti? Queremos romper mitos tamén un pouco, e xa que é un tabú, Eva, eu quería preguntarche a ti, non? A parte, vamos falar de como foi a nosa historia, non? Para que nos coñezan un pouco mellor, pero que cousas se o dis? Que cousas ou que respostas ás veces podes ter con isto de tes isto, non? O primeiro, tan Eh, listas non serán, se. claro, dite isto cando acabaches como a min limpando almacéns, por exemplo. Di que tes unha intelixencia por encima do normal. Claro, como a intelixencia enténdese dende ese punto de vista académico, o mínimo é que, vamos, que estudiaras moitismo, que teñas 2 másters e un doutoramento en algo interesante. E a resposta, eu diría que cando dis a xente queda así como incrédula. Non é algo do que eu tampouco fale moito. Ten que ser alguén moi achegado ou no Twitch, así para todos xa. Que me chega por aquí aviso. Grazas ao Home da Area, que renovou a suscripción, leva 7 meses suscrito, e grazas a o de Teis, que se suscribiu ao noso canal tamén. Grazas. Vale, entón, tan lista non serás, xa acabaches limpando almacéns, miña rula, Está claro que non. Eu, no meu caso, comecei a facer un podcast en castelán con outras dúas mulleres, Matilda Montalbán, superdotada do Montón, por se nos ven, mandolle un saúdo, elas como pseudónimo. Eu, bueno, dixen, bueno, vou sair do armario, pero como dixen xa na presentación do canal da Lobeira, non sei moito, entón tampouco vaya descontando, isto queda entre nós, vale? Porque non en plan, non? Porque senón é, por que vas contando? É moi pedante eso, non? Tamén pasou, unha vez conteillo a unha que estaba a estudar psicoloxía e tal, e despois xa por cousas da vida, soltame con unha cousa, dime, pois tan lista non eres, non? Non eras tan lista, non eras tan lista. Ou a outra variante de, mira, eu non dudo que sexas intelixente, pero, bueno, eu a psicóloga non lle facía moito caso, non? Eu o primeiro que quero dicir, perdón, eu vou aprender galego aquí tamén, eu castrapo da meseta teño, pero, bueno, teño a unha persona que me pode corrixir todo o tempo, que é a Patiño, que controla moito desto. Grandes de corazón, grandes de mente, grandes de espírito. Grazas, Xantuxa. Así dá gusto, como di a Patiño, somos persoas maravillosas no mundo de merda, non? Sí. Bueno, pois ao que iba, non? Eu, bueno, vamos a empezar a contar a nosa historia, non? Para que sabedes como chegamos aquí e por que estamos facendo isto, non? Porque eu, por o meu caso, é axudarme a min
Isto é como cando pos nas redes sociais deixei de fumar, non? Para isto, para meter a presión social, non? E dixen, bueno, pois vou facer un podcast. E agora vou meter no Twitch, estrenarme no Twitch, para decir, bueno, veña, créete que tes isto, non? Pero non no sentido, creerse algo como se tal. No fondo, eu penso que isto, creo que Patiño está comigo, que é un pouco que simplemente como que vives noutra frecuencia, que xestionas a información de outro xeito. E claro, cando non estás na mente de outra xente, tampouco entendes a diferencia que hai entre outras persoas e ti. Claro, non podes saber como xestiona a xente todo isto. Bueno, vamos a empezar ca historia de Patiño, porque é interesante, despois xa conto a miña. Ludete, a boa xente, seguido o seu podcast, que é maravilloso tamén. Ou o seu Twitch, é que non sei como se di as palabras novas. O seu canal de YouTube. O seu canal, vale. Luz de Tea, non? Sí. Bueno, a miña historia, que ademais volvín a repasar durante o verán, xa pensando neste programa, volvín a repasar coa miña nai. Eu fui unha nena normal, non. Vale, eu era unha nena moi rara, pero non era molesta. Eu andaba sempre entre os vellos, as lerias dos vellos, e aínda ando, soa, pero non soa porque non me quixeran os outros nenos. Bueno, a ver, igual unhas hostias sempre se levaron xogando, pero bueno. Soa porque eu disfrutaba soa. O problema chegou na adolescencia, cando entrei ao instituto con 14 anos, e non me acordo cantas suspendín porque non me acordo cantas tiña, pero aprobei 2. E daquela mandáronme a un curso de técnicas de estudio. Isto facía un centro psicopedagóxico de Compostela, que ia por aí polas aldeas e vilas pequenas, buscaban un sitio, e enseñábanche a subrayar, facer esquemas e todo, e como eles tiñan pois esa parte de psicopedagóxico, pois facíanche uns test de intelixencia iniciais que serían similares aos que fixo Xu para detectar problemas na rapazada. E daquela sí que avisaron a meus pais que sí, que dera por encima da media e que, bueno, pois que me levaran ao seu centro para ampliar iso. E meus pais tranquilos quedaron ali, bueno, tonta non é, non fai máis porque non quere. Isto creo que é moi típico nas persoas con altas capacidades. Se quixera, podía, pero é que é unha larchana. E despois eu seguín andando a vida e nunca máis lle dei importancia a iso ata que, cando a miña filla aos 8 anos empezou a ter problemas no cole, problemas de que se resumían en que non dá pa máis e ten un problema de atención, porque a tipa nin se coscaba. E aí sí que valorámola, efectivamente, ela tamén tiña, eu, pois desto fai agora 8, non sei, porque temos discalculia tamén, tiña 8, ten 15, vai facer 15. Estes anos xa sí que empecé un pouco a reparar en min, un pouco a través dela, nesas miñas peculiaridades. Ela é unha mini Patiño, así. Eu falo con ela é como falar comigo mesma. Esa é a miña historia, e logo encontreime con Xu no camiño. Iso contámoslo despois. Conta ti o teu e despois contamos. Vale, unha cousa que conta Eva Patiño é o tema de retomar isto, se o sabes, ou se non o sabes, a xente que ve que os seus fillos ou fillas de repente teñen isto, porque agora, bueno, pois miras un poquinho máis por isto, e empezan a dicir, igual o son. Comentámoslo outro día na presentación do canal que ao final nestes casos era máis fácil ou máis doado que se detecten a homes que a mulleres. As mulleres por presión social pois pasan como máis desapercibidas, pois como que nos camuflamos máis, non? Por exemplo, agora o Xío puña, non? A final o conceito grandes capacidades tamén é un conceito criado a partir das regras do que para o sistema é o suceso.
non o éxito, entendo. Isto podemos falalo porque, claro, se pensamos co sentimento este de productividade, capitalismo e tal e cual, temos que falar desto tamén. Pois eu que vexo, porque sí que me interesou moito, sobre todo, pois as mulleres, aos homens cóstame máis, pero é verdade que as mulleres moitas veces máis doado decir, bueno, eu ás veces digo, a ver se todo o mundo ten, entón ando como, a ver, esta ten, esta non ten, así, pero é verdade que moitas veces é moi claro. Por exemplo, no caso das mulleres, pois é cando vexo máis. Moitas veces, cando lle dis a algunha persona, oes, é unha muller, mira, creo que poderías ter altas capacidades, pensáchelo algunha vez e tal, din, home, bueno, a mellor mon fillo, me filla, sí, pero bueno, xa irá o pai. É como, nunca é a ela, non? Entón, eu no meu caso, pois, bueno, a verdade é que supostamente din que, bueno, que o notas dende que eres pequena, que tes algo distinto, tal e cual, pero, bueno, eu no meu caso iba como justificando un pouco o rollo de, por exemplo, eu que me dedico ao cinema e cousas así, decía, bueno, é que claro, os artistas, din que os artistas son raros, pois claro, é que como son artista, pois son rara por isto. Ou, que cando és máis maior, eu que emigrei a Madrid, desgraciadamente, decía eu, bueno, pois no tema da comunicación, ainda que estudiei comunicación, digo, bueno, é que son galega, entón son moi ambiguas, era por eso, como que encontraba justificacións un pouco por todos lados para decir, bueno, serei rara por isto ou por aquelo, non? No meu caso, a raíz de estar mal por un tema que agora non ven o caso, eu era unha cousa que non podía xestionar. Eu, de feito, dende pequena eu quería ir a un psicólogo, pero nunca fun, pero porque me interesaba moito, interesaba a psicoloxía, e interesaba moito saber como fan bueno, pois, cando vas ao psicólogo ou a psicóloga e como traballan contigo, pareceme moi interesante. Pero, bueno, chegou un momento que tuven que ir por necesidade, porque non era capaz de xestionar unha cousa que me pasou. Bueno, empecé na Seguridade Social e o me darei a dinos tal vez sexa ao revés, que os raros se dedican ás cousas artísticas. Bueno, ao final os raros están en todos lados, a nivel científico están tamén en moitísimos sitios, non? Bueno, fun a psicóloga da Seguridade Social, déronme, é extraño, pero déronme, pero claro, na Seguridade Social a cousa non vai ben, tes un mes para ir, bla, bla, acabo indo a unha privada, esa muller dime, podías ter altas capacidades. Bueno, a miña cara, cando me dixo, podes ter isto, dixen que cona é o de altas capacidades, porque non tiña nin idea. Temos outra leveirista por aí. A quen? Iragal. Un bico. E a raíz desto, claro, chega un momento, se tes autoestima baixa ou non tes moita autoestima, como me pasaba a min, medo rexeite, cousas, pois eu decía, eu non teño isto nin de coña. Pero que nin de coña, que vou ter isto eu e tal. Isto estou falando de fai 2 anos e medio, xusto antes da pandemia, por esas datas. O de Teis, boa noite. E nada, ao final, pois, acabei con esa psicóloga que me dixo esta información, eu agradezo yo no mundo, claro, eu cando me dixo eso, puxeme a investigar como unha tola, e decías, ui, pero non dixo que teño isto, que vou ter isto, tal. E despois xa 2 anos e medio, bueno, non, despois xa acabei indo a outra psicóloga porque xa precisaba ter unha valoración, porque é verdade que as altas capacidades falanse moito pois dos nenos e das nenas, ao rollo escola, mesmo instituto e tal, e os adultos e adultas como quedan sempre nun limbo. A mí interesaba moito esa parte. E fun a outra psicólogo porque eu precisaba que alguén dende fora me dixera, ti tes isto. E unha cousa do que lees cando eres adulta é se precisas saber que o tes, pregúntate por qué, non? Eu agora o sei, 2 anos e medio despois xa, bueno, puxeme en contacto con mulleres, agora coas redes virtuais é moito máis fácil meterte en grupos, falar, facer preguntas, investigas moito máis, etc. Eu cheguei un momento que dixen, bueno, pois eu pasei no mal por isto, hai xente que pasa mal por isto, hai moita xente que a diagnostican con outros trastornos por isto, porque é verdade que non hai moitos especialistas que saiban ben do tema.
a ver, boas, pero as altas capacidades poden ser diferentes nunha persona ou outra, non? Vamos falar agora deso, un pouco dos termos, bueno, ao final cada un é un mundo, hai quen fala de espectro, non? Como no tema do autismo. E nada, ao final acabei facendo un podcast con estas dúas mulleres que vos decía antes, en castelán, pero de forma informal, porque todo é sempre moi... Claro, neste tempo, os matices e ser supercorrectos co que dis, entón hai moita información moi académica, formal e tal e cual, pero mola falalo así, como se estamos nun bar, non? Explico, unha persoa ten altas capacidades en X e outra en Y. Sí, pode ser, pode ser. Sí, unha persoa pode ser, bueno, agora falamos talento simple que lle din, e podería ser un Messi, que din moita xente, non? Un Messi tería un talento simple. Eu non sei se ten outro tipo de talentos, pero a xente dá por feito que Messi ten un talento simple que no fútbol. Bueno, como estou falando moito, voulle pasar a Eva, bueno, que siga ela, pero bueno, por que facemos isto? Para intentar axudar, tamén contido en galego, eso, intentar axudarnos e axudar a outras persoas para ver, porque hai de todos os tipos, é dicir, altas capacidades poden ser de calquer color de pel, de calquer estrato social, de calquer xénero, da igual, vale? Podes ser bisiesto, e podes ter altas capacidades. Entón, Patiño, paso a palabra que se Vale, vou falar eu e vanme ver os que estén suscritos porque ides comer un anuncio os que non, vale? E temos aí un correo electrónico se alguén nos quere mandar a súa historia ou contarnos algo, tan listas non serán @gmail.com. Vale. Eu vou contar como coñecín a Xu. Eu coñecín a Xu no Twitter. Eu botei un fío un día destes, eu tive unha crise existencial moi grande, todo o mundo sabe, e ela escribiume para preguntarme se eu non sería unha persoa pas ou con altas capacidades ou as dúas cousas. E eu contei un pouco así a historia por encima e foi así como nos coñecemos, de feito. Porque é o que di ela, é como que o detectas, e no Twitter detéctalo, temos por aí máis xente, témolas en cautividade, pero xa as iremos soltando, temos máis xente que cazámolas no Twitter, é así. Bueno, tema tipos de test, Xu fixo ese test inicial, tipo o meu, hai un montón. O problema é que hai que ter pasta. Para facer unha valoración a fondo e facer os diferentes tipos hai que ter cartos. Hasta para ser listas hai que ter cartos. Isto é un máximo da vida. De feito, falaba Xu aí, en distintos estratos sociais. Sí, por exemplo, eu teño unha filla que ten altas capacidades intelectuais, que se eu non fose súa nai, en terceiro de primaria repetía e era carne de fracaso escolar, é así. Daquela, sí, se non estás, non sei, un pouco no mundo ou, home, os fillos dos ricos sempre lles foi mellor, isto, ainda que sean tontos tamén, isto xa sabemos tamén. Falaba eu da crisis existencial e todo iso, que é algo que vistes na cabeceira. Que é bonita a nosa cabeceira, comentádenos aí, é moi bonita, a intro do programa, que é algo moi habitual tamén en nós pola incomprensión, pola propia incomprensión a veces, cando non sabes o que che pasa e dis ti, que pasa no mundo? Por que eu non son como a xente? E a veces pola incomprensión social, porque ti queres, ti das que solucións varias, e a xente, pero non te compliques tanto, mira que lle das voltas a todo, é que és moi sensible, como se eso fose algo negativo, tiñas que ser cerna dura. É así. Eu perdínme aquí no esquema, Xu. Nada, estabas falando... Bueno, xa que falas da cabeceira, a nosa amiga, que podes ver o logo aí arriba, a nosa amiguiña, precisamos un nome para a nosa amiga. A ver se nos dades un bo nome para a nosa amiguiña, que está aí con cara de... Cara así... Fran, a cabeceira fixo a Xu, ollo aí.
Bueno, foi, É ao final foi un certo. traballo colectivo porque se ti dixeches o do cerebro, o Fran empezou a facer, que se o de meiga, tal e cual, a cabeceira tamén aí, inspirado por todo isto, Pero fixo moi, moi. ela na súa casa, que eu non lle fun axudar a nada, xa vos lo digo. Bueno, É pon super algo bonita. revisado. Eso, Mirade que bonita. precisamos, Temos que poñerlle nome á meija. vale, Pensade. ponnos aquí, Iria Gal, non sei se Fran podes pinchar aí o comentario. Querida Iria, dinos, penso nas mulleres o de teren altas capacidades ás veces é un motivo máis para baixar a autoestima. Son distintas, os demais logo son peor. Sí, bueno, dice ademais que no tema das altas capacidades o síndrome do impostor, da impostora neste caso, pode ser moito maior. A ver, hai como todo. Hai xente con altas capacidades que ten unha autoestima envidiable, eu digo así, vale? Eu agora Ola. que estou traballando a miña, a Giña, que seguro é que lista como un gallo. A Giña, sí, gústame, a ver, máis nomes, máis nomes. Tamén podemos coller algún apelido e tal. No, bueno, aprendimos que claro, que nos somos moi fácil de dispersar, Sí, é porque certo. como podemos Parádenos, se nos... vámonos a pastar por aí. E digo pastar porque hai unha muller que ten un libro que se chama Demasiado inteligente para ser feliz, non? Miola. mola tamén. Tamén está, isto vai estar reñido, isto vamos ter que facer un sorteo ou algo así. A Gilda, que ten máis toque de bruxa, digo, de Teis. Bueno, ten moi boa cabeza. Vamos anotando. Sí, bueno, vou anotando, non? Porque senón despois xa... Ou isto Sí. queda aí guardado, é que eu son nova en Twitch, A Apunta, Giña... porque depois hai que volver atrás. Se nos dispersamos, vos decide aí ao rego, nenas, porque é certo o de irnos. De feito, iba a dicir unha cousa e non sei que era. O da Mira, tamén autoestima sí. e a socialización, que estaría moi no estereotipo da persoa superdotada ou con altas capacidades que ten problemas para socializar e unha baixa autoestima. Eu, por exemplo, era unha das cousas que dicía, eu non podo ter altas capacidades. Cando o recuperei, aínda despois volvendo a miña nai, a ver, mamá, que pasa? Pero se eu sempre fun toda falangeira, xa de nena, e son hipersociable, incluso teño a necesidade de socializar. Onte fun andar, viña por aí, vin a unha señora, estaba con 3 gatos, son seus, quero dicir, teño a necesidade e a facilidade de facelo. Eu xa non encaixaría en eso que se di, non? Non son unha rata de biblioteca, que é un estereotipo Vamos moi falar habitual. agora vamos ir por partes porque nos dispersamos, non? Que falaba do libro desta muller que decía que lle chamaba cebras, non? Nos entre nós non, este cebra, non? Por eso de que eres como un cabalo, pero salvaxe, dificilmente domesticable, non? Entón, chamanlle cebras as persoas que teñen altas capacidades. Bueno, hai máis nomes por aí tamén Mileva, Iria Gal pola muller de Einstein, que era que lle facía todos os desarrollos matemáticos. Pois sí, xa o sabemos, non? Que Einstein moito tal, pero tiña detrás a Gilda Miola, tamén sona moi ben. Isto vai estar moi reñido. Vai haber que facer un sorteo ou facémoslle un nome moi longo, con apelidos aí moi longos, como se fora E ao final pos de todos os santos, e xa sei ou que algo queda ben. así, sí. Di aquí, ou se unha vez pasaste o teste de personalidade, inteligencia, sensibilidade, tens de facer algo máis. A ver, ou podes ir tomar as cervexas sen máis. A cervexa sempre. Bueno, non vou facer apoloxía do alcohol. Somos unha sociedade moi alcohólica, pero bueno, tomamos cerveza, sí. Teñen que sacar o carné. Bueno, por exemplo, está a asociación Mensa. En Mensa non podes entrar se non faz un examen que ten eles, non é como unha asociación, clube incluso, inclusive que se non tes pois un informe oficial ou faz o seu examen e ten unha nota, non podes entrar. De feito, teño que decir que houbo fai un ano ou dous moita polémica porque había mulleres con altas capacidades que estaban en Mensa e decía que, bueno, que había un pouco de machismo. Pero, bueno, como hai en todo, isto non se libra porque sí. A ver, as altas capacidades ao final
que non fixemos un pouco co tema dos termos, non? Temos as altas capacidades intelectuais, a superdotación, o talento simple, o complexo, etc. Hai para ler por aí. Eu antes do programa, ainda que isto xa tiña lido algo, puxeme a mirar así por arriba outro tal cual, e dix, mira, teñen un cacao todos aquí, que bueno. E, de feito, en España, pois, tírase moito do test e tal e cual. A ver, o último que se está falando, e fora das nosas fronteiras, é que non é só cuantitativo. Ou seja, que un test non é suficiente, non é dabondo para saber se unha persoa ten altas capacidades, porque os test miden unha cousa e poden ser un indicio de algo, pero tens que facer, pois, como se di, algo cualitativo, é dicir, mirar moitas máis cousas que o que din uns test. E no meu caso, iba na psicóloga, pois sí, fixeme un test, pero destos rápidos, bueno, porque estaba cunha tarifa plana, porque era moi barata, e claro, non ia pagar, non estaba pagando o que vale os test, pero os test podemos falar de 300, 400, bueno, unha animalada de pasta. E fixo un pouco por, bueno, fago este rapidiño, tal e cual, e bueno, pois sí, daba cousiñas que dis, bueno, indicios. Entón, non hai que deixarse levar polos números, aínda que España, Galicia, tal e cual, pois teñen o seu, obviamente, xa que isto non exime de ser un machista noxento, altos gilipollas. Pois sí, é que hai de todo, a ver, é que isto, a diversidade está en todo, hai de todo. É dicir, non, o que teñen en común, que podemos decir que teñen en común as persoas altas capacidades, superdotados, talento, como querades chamarlle, facemos un rollo holístico, pois que tes unha aprendizaxe bastante fostiado, non? Tes unha xestión de información distinta e, bueno, pois tes moita perseverancia en algo que che interesa, é dicir, como teñas motivación, pois ala, como se a unha se lle dé por entrou unha curiosidade por este tema e teño tempo, pois igual, boto horas lendo sobre ese tema. Non? Todo o que ven despois xa, supostamente, non me fagades tampouco moito caso. Vos investigade porque nos estamos aquí contando as nosas experiencias, non queremos ser aquí, estamos para aprender tamén, non estamos para decir isto é así ou asá, eu non sei como é, eu non teño nin idea de nada, un pouco teño de min, pero mañá seguramente penso distinto, entón tampouco, é que dame sensación de que non nin sei quen son moitas veces, non? Despois hai moitas cousas, que se hai hipersensibilidade, que xa sobre excitabilidade, e de feito, se usamos algún termo que vos non entendades ou que nos usémolo un pouco así como que o controlamos e vos non, por favor, decídonos, e xa vos lo definimos a noso xeito, non agardedes algo super perfecto, vale? Iso é día Tuxa 24. Entón, bueno, que pasa? Que xestionas as cousas, bueno, pois, ao xestionar a información dun xeito, pois tamén actúas dun xeito ás veces. Mira, vou vos dicir unha cousa, se non, eu creo que é importante saber quen ten altas capacidades e non, ou superdotación, ou chamalle de X, non? Tamén nos colexios, porque, decíame, o que a miña parella agora, que daquelas non era a miña parella, pero dime, eu suspendín un curso pola túa culpa. É importante saber, porque eu, claro, igual estaba un pouco aborrecida e puxeme a falar con el. Entón, dime que, bueno, eu xa cumplí con el, pero dime, eu igual suspendín porque estaba a teu lado e me estabas entretendo todo o rato. Pois o mellor é vos sabelo quen o ten e quen non o ten. E que máis? E despois xa falase moito tamén de sentimento moitas veces, eu creo que, sobre todo, cando non o sabes de pequeno ou de pequena, de feito din que vou decirlle aos fillos ou fillas se o teñen, aínda que hai xente que se arrepinte de que sabelo, porque supostamente despois a xente como que te exixe máis, como, tú tes isto, entón tú, veña, a dar o callo, e aquí a tope. Entón, en adultos é un pouco como o conto do patiño feo, sempre poñen ese exemplo do conto, de que tú estás entre patiños, e queres ser un patiño, pero ninguén te trata como un patiño, e despois xa descubres que, bueno, é un cisne. Sí. Pero bueno, a ver, que máis di aquí? Hoxe, o máis do que alta inteligencia ou alta sensibilidade, por cima miro a positividade e empatía que demostra Patiño para ouvintes unha generosidade, perdón, que
misture aquí idiomas con facilidade, tal lista non serei, se os misturo todo. Unha generosidade digna de aprezar, bueno, misturo, o meu castrapo portuñol Spanglish. Patiña, sigue ti que eu estou aquí moi a fume de carozo. Vale, Entre sigo eu, Patiño e Malagata Spanglish, tamén. que se non o collín antes. E gracias ao Xío. Eu, despois de ser ese bicho raro toda a vida, pero cunha boa autoestima, eu ubiqueime moi ben na personaxe, porque eu si tiven sempre bastante boa autoestima, e a personaxe socializa, a personaxe é real. Vos vedesme no Twitch, son así, quero dicir, teño este... E son positiva, Eu son unha persoa que me domina moitísimo a alegría. Despois teño as miñas crises. Pero o tela filla, ese momento no que a túa filla sufre moitísimo, como poideches sufrir ti, e se cuestiona, pois con 8, 9 anos, se cuestiona todo, pero crisis existencial absoluta. E non che queda outra que ser positiva e transmitir a mensaxe en positivo, porque eu levo anos lidiando co sistema. A miña filla repetiu primeiro da ESO, que foi o ano no que nos confinaron. E case aprobaron todos. E tan lista non será, se tuvo que repetir, non? Naquel tempo, aí sí que tes que sacar a positividade. Eu dixenlle que vale, que deixase o do cole. Ela escribiu unha novela fanfic. Viu non sei cantos vídeos en inglés e comezou a falar inglés aceptablemente. Eu permitín, non o permitín, fomenteino, que debuxara, que tocara, ela é música, que escribira, e que falara inglés, se quería, que eu non iba a entender. E fomenteino. E iso tamén o tens que facer dende a positividade e con un traballo interior teu, porque eu son nai. A miña sociedade xa me dixo como hai que ser. Eu debería de poñer aí, na aula virtual, a traballar. E se non castigada, como se non fora castigo a de estar confinados. E tes que sair do... Eu creo que como persoa con altas capacidades intelectuais, se queres vivir medianamente cuerda, tes que sair do que che dixo a sociedade, porque ti non encaixas na sociedade. Eu digo sempre así, se a sociedade é un Tetris, eu son unha canica, nunca vou encaixar en nada. E que a miña filla vexo tamén, onde vai encaixar? Que eu logo teño outra, que tamén é moi intelixente, está sin valorar, pero é brillante académicamente. Eu sempre dicía de pequena, isto dixo, non é meu, é de Ken Robinson, iba á escola e dicía eu, a nena gústalle o traballo administrativo de baixo grado, de rellenar cousas. E daquela eses son vos na escola. Como vedes? Pois din por aquí, a corte do director. Nas escolas hai un protocolo de altas capacidades, unhas adaptacións creadas na orde 8 de setembro de 2021, que é unha ampliación do que xa tiñamos no decreto de 2011. E di Antuxa 24. Pero non sei se coavalía ese alumnado suficiente porque o sistema establecido non ten ese tempo. Nin o profesorado en xeral, e iso nin os medios di home da Arella. Iria Galdi volveme tola a relación que fan das altas capacidades co éxito escolar. Segundo iso, o catedrático máis burro sería máis intelixente que Picasso. É ridículo. Iria Galdi totalmente de acordo. E din... Sí, totalmente. Vale. Eu son a rata bibliográfica. Perdona. Leo os libros. E último, a corte do director di, hai unhas avaliacións periódicos que se realizan en primaria e secundaria para saber se existen a NEAE, si que se coavalía
alumnos con necesidades educativas especiais, ou non sei exactamente como é. Vale. Eu quería comentar do que di a corte do director. Avalíase pouco, avalíase moitas veces forzados polas familias. A miña filla, cando a avaliamos en primaria, porque o cole non. É certo que non existen os tempos, pero é certo tamén que ela di hoxe con 15 anos, a min a partir de terceiro a min arruináronme a vida, porque ela nunca máis foi feliz na escola e sí que o era. E no instituto avaliárona e ela tiña moitísimos rasgos de depresión nese momento. A corte do director, ele é educador social e sabe disto. E ti sabes perfectamente que cando hai moitos rasgos de depresión, pois ao mellor non van chegar aos 130. E isto liámolo, comentábamolo Xu e eu, falan de ata 15 puntos de diferenza cando hai depresión. Podes chegar. E a min, efectivamente, díxome a orientadora, día que foi moi lenta, realmente non puntuou alto, e foi moi lenta. E daquela, a esa orde a que ti te remites, se non dou 130, non hai adaptación. Supoñendo como son as adaptacións, porque ti sabes que despois as ratios e todo tampouco permiten unha adaptación moi real. Pero hai que dar os 130. Eso en Galicia. Se naces en Sevilla, con 120 xa te adaptan. Para que vexamos tamén que o do número sempre é un pouco relativo. Non é tan... Que diferencia hai entre o que dá 128 e o que dá 130? Seguramente ningunha. É ou non é? Que mo diga ahora a corte do director. Hai debate aquí. A min estádeme sacando do rollo informal, Recordade que estamos como unha taberna, nun bar. Estades intensos, mira que as intensas somos nós, pero están intensos. A nosa xente. Todos os listos da volta viñeron hoxe ao Twitch. É que é justo, non? Que é o típico que escoitamos todos, non? É demasiado buena. Bueno, buena é malísimos tamén, pero demasiado intensa. Dalle moitas voltas á cabeza, é demasiado non sei que, demasiado. Pois sí, demasiado. Pero depende de con quen compares, non é? Entón, a ver, aquí hai... Había por aí un comentario... Di. Que temos bastantes. Temos moito. Xefi, pónnolos aí. As avaliacións de cualquier tipo de trazo persoal son máis un paso para a hierarquización. Ves que viñan os listos todos, mira como escriben, caralho. Hierarquización e impedimento para relacións igual a igual, únicas maduras. Únicas, maduras, adultas e democráticas entre as persoas. É que, tela, aí nos coles tamén xa se ve a democracia é así. Agora que están abolidas as clases sociais, as diferenzas nacionais, eso, ficamos como as diferenzas de xénero. Non, agora non está abolida ningunha diferencia. E, de feito, habería que... A min gustame moito diferenciar a igualdade da uniformidade. Eu son así moi de matices. E agora o que está de moda é a uniformidade. A igualdade nunca se vai poñer de moda, porque é menos entre clases. Antuxa, alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Vale. Eran os... Bueno, está claro, hai que falar desto porque temos debate sempre. Non? A Gilda Miola Wins, que pasa? Que é un costo algo así, non me din conta, ou? Como vai? Que fixes? Unha encuesta? Non sei, non sabemos. É que eu xa estou conectada por aquí en todos os lados. Non, a mí non me apareceu. Bueno, aquí, porque cada un defende o seu xa. É así. Deben estar nun anuncio por aí. Quería falar, se podemos, de un pouco de romper con mitos, estereotipos, non? Decías, bueno, o do rendemento académico, non? Supostamente, todo
a tope. As notas arriba, non. Mm. O sea, se hai xente que suspende todas. Pode estar aborrecido o rapazo ou a rapaza e di que lle den. Vamos. Pois que na Quisa puxo a Gilda Miola. Pois parece que temos nome para a nosa Pois pequeniña. veña, a A foi Gilda que Miola. recha. Gústame os nomes Vale. compostos. Podíamos compolo máis, así. Entón, Eu penso rendemento que o académico. éxito académico é o primeiro mito que hai que tirar. É dicir, a intelixencia... Mira, se a vida é así, a escola é isto. E daquela, a intelixencia dunha persoa non podes medila aí. Eu creo que é o primeiro que se debería de botar abaixo, que sería un paso tamén para unha mudanza a nivel educativo máis global. Vou contar unha cousa. A miña filla máis eu temos discalculia. Explica que é. Explica que é por Discalculia, saber. hai xente que o simplifica dicindo que é a dislexia dos números. Eu son un eu non sei restar levando, non soupen na vida, e punto. Dividir, decimales, incluso agora estaba intentando conectarme aquí ao Twitch, vale? E tiña que apuntar o código e mandancho por correo e teño que baixar 7 veces. 7 números 7 veces, home, non tanto, pero a min Pois tan lista cóstame non moito. serás, non. Tan listas non serás, ese non... Non és capaz de memorizar 5 números, tal cual, Sí, en orde, non? Daquela é moi complexo. Si, para mirar en directo. Non estará en celo? Sí, é que como casi morriu, agora estamos esperando para volver, para arreglar. Isto é moi importante e digo en todos os programas, case me morra a jata, que dir justo. Daquela, eu sempre yo digo á profe de mate que teña, mira, ten discalculia, non é que sexa lenta porque está papando, ela está calculando, pero calcula a modo. E a profe do ano pasado, por exemplo, poñía aí os 5 exercicios e por atrás podían facer operacións. E o que fixo foi facer o exame polas dúas caras da folla e deixarlles para facer as operacións. Vale, pois puido acabar todos os exames nos 50 minutos só por, sabes, non ter que reter as cifras nin andar dando a volta. Que a veces hai cambios sinxelos que sirven a todos, non? Para problemáticas así. Pero vamos, que isto é puramente académico, que é a tipa esta? A tipa esta é a miña filla. Chámolle tipa, así. É dibuxante, é música, ten talento musical, e debuxa, é media filósofa, así, como a nai. E na máis, quero dicir, académicamente é pois, da morea, tirando para baixo. É así. Veña, Xun, é o que están comendo por aí. Bueno, a ver, Luz de Tea acabas de iluminala porque o que me pasa ten nome, discalculia. Pois sí, ten nome. Bueno, agora vimos nunha época que temos etiquetas para todo. As cousas como son, non? A ver, Antuxa 24, o director sabe de sobra que as avaliacións diagnósticas que cambian segundo a lei educativa que toque son unha carallada que fan os centros para cumprir a lei e que moi pocas se teñen en conta cando se fan. O alumnado de altas capacidades está condenado ao ostracismo académico, sobre todo por parte do profesorado que non está pola labor das adaptacións curriculares de ampliación aos departamentos de orientación, menos en moitas nenos, supoño, e moitas familias que non queren que os seus fillos e fillas sexan etiquetados. Logo están as familias que teñen neurotípicos e queren a toda costa que os pequenos sexan altas capacidades e marean a Deus e aos santos. Bueno, neurotípicos, para que non o saiba, bueno, eu creo que se usaba máis no tema do autismo, non neurotípicos para chamarlle as persoas que non son autistas, pois neste caso tamén sería pois a xente normal, que a xente ninguén é normal, non? Pero dentro desa campana de Gauss, non? Que fai o... Ninguén é normal. Xa, bueno, das altas capacidades, bueno, pois neurotípico, pois, como se falamos, pois ser heterosexual, porque moita xente heterosexual, non? Entón, toda a norma vai por aí, e neste calco tamén
Sí, descalculo neurotípico. Sí, por eso digo que se algún ten dúbidas con algunha palabreja destas, E ludetea que me fale mañá, que falamos eh, de discalculia e de esa sensación de ai, Dios mío, non era eu que era gilipollas, quero dicir, era o meu cerebro que non procesa ben os números. Ti sabes que alegría levei o outro día, como quen di, cando valoraron a nena, e mo explica o psicólogo, digo, eu pásame eso. Eu pensando que era tonta, ocultando toda a vida que non sabía dividir, así no folio, calculadora así. bueno, tamén decía a Iria Gal, non? O éxito académico tamén ten moita componente clasista. Bueno, ao final sabemos que na escola hai que cumplir unhas cousas que alguén di, un caixonciño, estar aí todos, non? Pois, encaixar, e non todo o mundo encaixa, obviamente. Eu quería, porque estamos intensos, pero quería falar, un pouco, a mí interésame tamén sacar un pouco o humor, non? Quería, pois non sei, eso, o rendemento académico xa falamos, non? Ninguén di que unha persona sexa altas capacidades porque saque todos os 10, nin se suspenda todo. De feito, li aí atrás, creo que en Estados Unidos, non? O que estaba registrado con maior coeficiente intelectual, bueno, o tipo era gandeiro ou sí, algo así. E o tipo, pois, era feliz, montou a súa fundación, etcétera. É dicir, primeiro mito, non por o que saques na escola quere dicir que sexas ou non sexas, non? No meu caso, por exemplo, eu sí que notaba, na escola non me lembro moi ben, non? Decían que eu non estudiaba, pero aprobaba e tal, pero no instituto recordo que sí que me vía entre dous mundos, non? As chaponas, que non me aceptaban porque eu non sacaba todo boas notas, e o resto da xente que me dicía que era unha chapona, entón estaba eu aí sempre, pois como alguén me acepta ou non, non? Se que o rendemento académico, pois eu teño fracaso escolar, aínda que me foi ben en bastantes cousas tal, teño despois xa fracasos escolares por outro lado, ou académicos, mellor dito. Bibliotecas, eres unha tía de bibliotecas, como sodes vos cas bibliotecas? A ver, que pasa cas bibliotecas, non? A ratiña de biblioteca. Incluso eu creo que podes ter altas capacidades intelectuais e non gustarche nin ler. Eu conocín a un tipo, era un fenómeno, enxeñeiro informático, moi bo no seu, e cun pensamento bastante elaborado, dixo que non volverá a ler desde a EGB, porque no instituto, nada, lía por aí 4 resúmenes e tal, é dicir, hai moito, no que di Iria, sobre o tema académico, todo o académico é un pouco snob. E hoxe falaba eu con Luz de Tea á tarde da ortografía. A xente intelixente dice que tende a ter máis faltas de ortografía, a veces incluso por escribir moi rápido, non? Porque a túa cabeza vai rápido e así. A mí explicaba o psicólogo cando foi a miña filla que tiña unha ortografía terrible. Dixo, cando encontro un motivo, escribirá ben. Cando comezou a subir o que escribía á rede, que o sube nunha destas webs de subir por capítulos, vas escribindo o libro e valo subindo para que o lean. Non lle levou un mes pasar de escribir todo mal a unha ortografía impecable. Mas quixera eu que tela. É así. Eu o que teño observado é que hai moito nazi da ortografía cando fala dentro do colectivo de altas capacidades e digo, eu por exemplo, nese caso é como, mira, entendo perfectamente, creo que hai xente inteligentísima, seguramente xente con altas capacidades, pois ou porque ten unha idade e non tuvo a sorte de ter unha alfabetización o que fora, teñen faltas de ortografía, que máis dá? A mí só hai unha palabra, que sempre o digo, que me molesta bastante, que é o sí en castelán, que mira que a xente pon sí por todos lados e non lle pon unha tilde, a min ese moléstame, ese sí en castelán é o único, é como que me pon moi
nerviosa. Pero, ademais, como entendo perfectamente, eu tamén terei faltas máis agora que as redes, non? Porque antes aínda lías opinións ou lías cousas que supostamente pasaban un filtro, agora que todo o mundo poñemos o que queremos, pois é normal, eu son moi visual, como vexa algo que este mal escrito, mellor acabo quedando con esa forma mal escrita, non? Dicía aí o xefe que hai Di, superfalantes, que é un termo que usamos noutro programa, e hai superescribintes. E ao haber redes, aínda hai máis superescribintes. E tamén din, non, o que falabas de, mira, Ireal, eu teño a carreira de xornalismo e cando non estou atenta pegolle patadas ao dicionario. E mala letra, teñe mala letra a xente con acento. Pois no outro programa, este do podcast, si falamos desto, supostamente cando escribes moi rápido, pois tendes a escribir, ou sexa, claro, non se entende un carallo. Eu no meu caso depende, podo non te enteras de nada, ou se vou así con quero facelo ben, pois, bueno, sí que escribo mellor, ou sexa, teño as dúas formas. Pero sí que hai cousas que me pasa, supoño que falando tamén, non? Intentas explicar unha cousa, pero como estás pensando en mil, te lo queres resumir ao mesmo tempo para contalo aquí, ao mellor saltaste cousas ou non contextualizas ben o que sexa. Pero sí que me pasa, por exemplo, cando estou con un parágrafo e de repente como me cousas. Que é normal tamén comerte cousas, non? E despois resume e dices, hostia, sabes, faltame aquí palabras, non? Porque vai rápido. A ver, di aquí, o que corrixe para sentirse listo. Hostia, con H, sí. Mira, eso fago ben. A media letra. E despois, o que corrixe para sentirse listo. Fancho coa ortografía ou cos cálculos. Jijiji. Ou testes personais de calquer tipo son unha fan para o destaque, por acima ou por abaixo. A ver, que non me dá tempo. É un impedimento para o relacionamento igualitario. Home, a ver, tan lista non serei se non dou leído tan rápido como quere o xefe. Habitualmente. Recordos desbloqueados cando tomaba apuntes e logo ia pasalos non os entendía. E día, me darei a Antuxa 24, aínda vou ter estas capacidades. Logo, bueno, e logo? E non pode... É que igual estamos aquí, a iluminar. Sí, e despois, As amigas. pensade que de cando nós éramos nenos, agora, nese sentido, hai un mundo. En todo, en todo, porque aí di o Xío que o dos test, é que precisamente como o sistema educativo e laboral, que do tema laboral habemos falar nun programa dunha forma amplia, é como é, non queda outra que a facer esas adaptacións para a diferencia, porque claro, sería moi bonito un sistema que nos permitise desenvolver os nosos talentos e as nosas capacidades, pero claro, que tería que haber 10, 12 rapaces pequenos por aula, como moito, e andamos nos 25 para arriba, 10, 12, e os currículos, como son os currículos escolares? A ver, eu veño dese mundo, e ás veces dis, hostia, a ver, é que non dan feito. E logo os profes, vouno dicir ca boca pequena, porque xa sabedes que eu sempre lle ataco ao profesorado. Pero a burocracia é brutal. Mestras que adican tempo á burocracia inútil, ou non sei, tería que haber outras persoas a facelas, non sei, e non a poder desenvolver pois esas actividades nas que cada un poidase, non sei, para que digo isto? Eu estou moi mal do sistema educativo. É unha cousa... Hai xente que padece da ciática, eu padezo do sistema educativo. Podo falar diso. Deixámolo. Adranciño di, nos test laborais estes que facían no colexio dicían que eu ia para a cura. Non sei se... que sacar deso, entre liñas. A min intentaron ficharme con 17. A min non. Non é mala vida de cura, Igual ia, non sei, igual se vivíase ben. Mira, a min gustame moito estes, como se di en inglés, os fun facts, estes, os datos curiosos, non? O Sheldon, tipo Sheldon, non? Os datos curiosos, as monxas, cando lin, unha cousa que como digo, gustame que me fodan a mente, non? Como din na peli desta de Martin H. Cando lin das monxas, que nunha época
non sei se é verdade, eu conto aquí e xa me contades vos se sabedes máis, que claro, que eran como as mulleres máis libres, non? A que non quería casar e se querían pois, aprender pois, a ler, a tal e cual, pois metíaste monxa, non te estaban dicindo vai con este a facer isto e deixar de fazer, criar o que sexa, e eran como as mulleres máis libres que había nunha época e que por eso chegou despois o da clausura. Non sei se é verdade, isto sempre hai que buscalo ou que me corrixía o que saiba, pero acabo de recordar estas cousas que dis, pois eso, informacións que teño por aí que non me sirven para nada ás veces, pero bueno, isto sirven as altas capacidades para ter informacións aleatorias, non? É dicir, falas dun elefante e dis, sabías que a trompa do elefante tarda un ano en que as iban usar? E quedas como, tú eres tonta, tú eres parva. Sí, mola o do archivo de datos inútiles, que non valen para nada, pero que che encantaron e nunca poideches esquecer. Supoño que o ten todo o mundo ese archivo. Outra cosa é que teña a curiosidade de buscar. Eso teño visto eu na nena. Mira, eu na miña filla vin como unha persoa superintelixente fracasa e ela era pequena e dixo talmente, di ela, eu social sempre suspendo porque sei demais. E non iba desencamiñada. Ela estaba en un tema de historia e de repente ela descubre que antiguamente había xente para escribir. Claro, vives no século XXI, case non te acordas de non escribir, hai ordenadores, todo mundo. O tema a un lado, empezou a buscar, pim, eu creo que estaba co tema de Exipto, cos xeroglíficos, e daquela empezou, pim, e debeu chegar aló pasada a Idade Media, sabes? Ou seja, vendo a evolución non da escritura, a ver, como evolucionou isto hasta que todo o mundo aprendeu a escribir. Claro que suspendo o examen por saber demais, porque te vas... Dache la tarde, vas por a mirando rama. nos escribientes. Sí, a ver, se tes altas capacidades, unha cousa te interesa, chegas ao fondo de onde falla, pero como non te interese, non entra o mellor, é que non entra. Di Luz de Tea, Bullshit Jobs, un ensaio sobre os traballos de merda que consisten en cher test de David Graeber, ou como se diga, test traballo fixo e casa, di Alanciño, Luz, por o do cura, entendo. Luz de Tea outra vez, bueno, xefe, temos que falar de monxas un día, non sei se anima Andranciño, os vos mosteiros dúplices, bueno, xa aquí xa me perdín, están a falar das súas cousas. Colle dun cuarto privado, meus reis. Non, é coña. Vale, bueno, que máis? De que estamos falando? Claro, isto de estar mirando comentarios ao mesmo tempo... Eu quería dicir que Luz de Tea, se nacera noutra época, era monxa, seguro, elixía ese camiño ela tamén. Luz de Tea, se a vedes, é unha tipa superintelixente, pero eu teño a sorte de tela así un pouco no círculo máis diario. É unha tipa superintelixente tamén. Ten unha mente, eu moitas veces, cando penso cousas que digo, todo o mundo no Twitter está aplaudindo isto, e eu moitas veces mando yo a ela, digolle, preciso a túa opinión, e temos esa agora teño mesma cousa curiosidade, na porque cabeza. eu o pouco que vin dela tamén hai cousas que me chamaron a atención. Dixo eu. A ver se va a ser unha cebra, Luz de Tea. Bueno, e outros que temos por aquí. Pasa que con mulleres como que me costa menos velo. Cos homes sempre me despistan. Home, ao final, sempre antes tiña máis tempo para facer outras cousas, saber de outras cousas. As mulleres estaban cuidando, limpando, etc. Entón, pois Luz como de que... Tea é Este das é un programa de nosas. altas dispersións, como ten que ser. As cebras pastan por ali, por alá. Podemos falar do pensamento arborescente que se di, non? Que é típico das altas capacidades de empezas nesto, sigues nesto, estás cando tal xa estás. Podes misturar unha sopa ca lúa. Vamos, sen ningún problema. A ver De que din... feito, por exemplo, a mí pásame contigo, e comentámoslo unha vez, que igual empezamos por WhatsApp con audios ou escribindo, estamos levando dúas conversas a dúas persoas
estamos levando dúas conversas á vez. Eu conto o que me pasou, ela contame o que me pasou, eu contesto o que lle pasou a ela, mentras ela me contesta o que... E cando estás en grupos é moi evidente, por exemplo, que hai xente que se perde, simplemente non é capaz de levalo, pero é que nós, só dúas persoas, dúas conversas. Con Ludetea pásame eso tamén, un pouco. Eu con Ludetea comparto moitísimas cousas, temos moito en común. Eu sei que ela é tamén unha persoa moi intelixente, non preciso un test que mo diga, porque só hai que ver como elabora as ideas e como reflexiona. E comparto con ela moito, porque a min tamén me gusta a arte e todo ese tema da morte, falámoslo moitísimo, é ese tipo de persoa que elabora, e donde tamén teño, cando xuntas varias mentes, sabes, que funcionan así, A fume de eu, carozo. eu despois a veces teño que deitarme un anaco. Unha sonequiña. Ostra, pero digo, necesito desconectar a mente, porque peto tamén, porque Eu tamén empezo a peto. camiñar. Eu empezo a camiñar, a pensar no que dixemos, e de feito tamén pasoume cando me enterei desto, na pandemia xusto, pois foi en marzo e así, entrei nun grupo de WhatsApp de mulleres con altas capacidades, e a primeira vez que estiven, había non sei cantas conversacións, e todo fosteado, eu non podía parar de rir, wow, nunca antes me pasara tal, de poder estar a un ritmo da hostia falando, non? E con emoción e intensidade, tras. Bueno, a ver, sí, está a ser un programa de altas dispersión, eso é bo a sinal que altas dispersión, así nos gusta. E a Moi ben. Dranciño di, curiosidade aleatoria sobre a escritura. Os humanistas que tanto amaban Roma cando crearon a letra humanista pensaban que era a letra romana, pero en realidade se basearon na letra carolina medieval. Gústame, as curiosidades aleatorias podes por a que queras. Luceta di, ai e viña para o non son cebra, teño vos enganados a todos, jiji. Ai, non sei, eu non che coñezo moito, pero a min Sí, hai non, algo xa aí, cho digo eu. hai algo E de aí. feito, eu dixenllo a ela, así, nas nosas charradas privadas. Non, é que é É que súper, todas cando lle teñen o dis a mesmo. alguén e di: "Pero como vou ser?" É que Sí, pero ser narcisista non, ves, cando un narcisista dis xa non teño tal, di, eu creo que teño eso tamén. Cando sí, é unha persona que vou ter eso, o que non, e cando estás segura dis que o tes, alma de cántaro, que o tes, ona, faime caso unha puta vez, sabes, en plan. A ver que máis pon por aí, home de areia, que bonito, pensamentos arborescentes. Sí, vaste por as ramas, a saber onde a carallo acabas, pero é non, por pero eso que moitas veces o fanse pensamento moitas arborescente asociacións. Podes é asociar bonito, cousas moi extrañas. Di. porque precisamente ti dun pensamento sal outro, pero vas, e despois é ese momento cando eu me deito, e ti tes todo iso aí, e é con iso que creas novas ideas, ou a veces non novas ideas, porque eu estou nunha época moi filósofa, pero eu, por exemplo, a temporada que me dou por coser, para que vexades como é unha mente, coser. Eu son filla de modista, xa che decían, non vais acabar atada a unha máquina como a min. Eu quería coser, a min eu non aprendín, pero despois de grande aprendín. E puxenme a coser e aprendín hasta como se estampan as telas africanas. Quero dicir, non me vale darlle ao pedal. Esta tela de onde veu? É porque isto se fai así. Fixen moito disto. E a min pasábame deitarme un pouco, eran as nenas pequenas, deitarme un pouco con elas e de repente xa sei como vou facer o peto do vestido. Agora sí que o vin. E levantarme directa á máquina e, pois de todo aquilo que eu a mellor pensei mentras cosía e non lle encontraba forma, e logo créalo. Quero dicir, pode ser un pensamento fondo, como estou funcionando, que o sabedes os que me seguides no Twitter, pode ser o peto para agardar o pano no vestido, ou pode ser un cadro, cando me dá por pintar, podo ter ese momento, e pode ser, non sei, dame igual, un cesteiro,
Son como acabar o aro dun cesto, non sei, digo. Iso é bonito, pensamento arborescente. Di Antuxa 24, di a expresión galega a cabeza non para, habría que analizala. A ver, que sí, que estamos aquí de coña tal, pero sinceramente, para min, esta movida eu estou aprendendo agora para poder estar ben, máis menos. Pero eu se fago todo isto e póñome seria. Isto é jodidísimo. O sea, eu entendo que habrá xente con altas capacidades que son super felices e non estou falando da tiranía esta da felicidade, non. Hai momentos felices, momentos malos, etc. Pero, hostia, falamos de depresións existenciais, falamos de xente que se suicida porque non sabes que che pasa. Entón, bueno, non sei, ou seja, que eu intento leválo hacia o humor e rirnos de nos mesmas, pero, bueno, que é complicado, non? Entón, o da cabeza non para, hai veces que é horrible, porque eu ás veces tamén dormindo imaxes, acción, que parece que estou aí con Tom Cruise nunha puta película toda a puta noite. É jodido, é fodido. A ver, decía Todo de isto, volver a recordar que nós falamos dende a experiencia propia en primeira persoa, é que en Galicia, por exemplo, está a SAC, para quen teña, por exemplo, nenos e queira darlle unha volta, en Compostela, e que hai un montón de asociacións, hai psicólogos expertos en altas capacidades, en Carballo hai un boísimo, é que é iso, é que nós o que decimos aquí é un pouco a nosa historia, é o que di ela, hai cousas moi jodidas. Mira, eu coñezo persoas maravillosas que as coñecín, que os vin, que tiñan altas capacidades, que dende a miña empatía e vendo iso, incluso fixen esa cousa, quero axudar. A ver, está ben ser como és, non hai nada malo en ser como és, xa sei que sempre foches o raro, xa sei que che fixeron bullying no instituto, xa sei que non topaches, non estudaches porque non había vocación e non sabías que facer da tua vida, tío, pero podes vivir feliz sendo un bicho raro. Xente que non arranca, xente que sabes que é superintelixente, que ten unha mente da hostia, porque ademais cando, como a Xu e eu, cando das dous pensamentos arborescentes é como sábelo que o ten e non vai arrancar, esa persoa non vai arrancar, van vivir nesa insatisfacción. Hai xente que se sinte moi soa, porque non sabemos ou seja, non sabemos de diversidade, non sabemos como tratar os outros, como somos, ni sabemos, ou seja, canta xente haberá con altas capacidades que non o saben, as que o saben que tarde, é dicir, xente que din que se entera o mellor por a neta, dicir, hostia, sabes, mira que me vou enterar eu con tantos anos que teño isto, non? A ver, que máis hai por aquí? Luz de Tea, si, había Procrastinaxe, di o xefi. Beguina ou Valdense. Nada, a ver, o Xeo que dice aquí, nada, son voces a élite que vamos facer xente do común, máis que deixarnos iluminar, Xeo. Somos unha cousa sin xeito. Vou recomendarvos un libro que estou a ler, As grandes mentas non piensan igual, de Emily Gosling. Nel fala dos procesos creativos de moitos artistas, técnicos e creadores de todo tipo, moi recomendable. Tomamos nota. Enviade as vosas dúbidas, testimonios, comentarios ou parabéns ao enderezo electrónico que tedes en pantalla, alnistasnonserán@gmail.com. Vamos terminar así, sen darnos conta que os nosos cerebros funcionan ao 99,99% similar e a diferencia marca o ese 0,001 restante que posibilita a maravilla da diversidade e da igualdade. Eu non te entendo moi ben, Uxío, Eu sí que o entendí. Somos iguais e a diferenza é moi pequena, pero é moi rica.
Vale, pero eu decía esta compañera miña no podcast que decía que a xente non entende, claro, que temos corpos diversos, non? Cabelo dun color, ollos doutros, pel doutra, corpo máis grande, máis pequeno, máis gordo, máis fraco, máis tal, pero que os cerebros tamén son diferentes. Como somos diversos, ou sexa, o cerebro é facer algunha coña unha vez, non? É como, pois non sei, ao mellor se colles o cerebro e ten musculiños e estáse facendo un selfie no baño, sabes? En plan, claro, o cerebro non se ve, non é tan doado como ver un físico, non? Decía tamén aquí, Que o home da areia, que eso sí, é moi... que cando lle entra unha a idea mí na me entra cabeza, antes de unha dormir xa idea. non... Claro, eu eso xa o teño superado por uns trucos, consellos que xa vos daremos noutros programas, así estades atentos. Eu eso xa consigo, pero que sedes experto en a que precise dormir ou tal, ou veme algo a cabeza, xa estou aquí, onde me vedes traballando nalgo. A Lobeira tú día procrastinaxe das altas capacidades e falase moito deso. Moitas veces bueno, claro, moitas veces bueno, porque tes controlado o tempo e podes digo, bueno, xa o farei, porque dame tempo, ou a veces por medo á frustración, non? Pasa isto moitas veces que moita xente con altas capacidades quere facer unha cousa e o mellor non o fai por frustración ou por medo a non facelo perfectísimo. Iso é unha cousa que temos que falar, perfeccionismo. Eu, por exemplo, é unha cousa que tamén tuve que traballar moitísimo, exceso de perfeccionismo. Bueno, é perfeccionismo, non facer algo perfecto, e hai que entender a excelencia. Pero, bueno, xa falaremos deso tamén. Por exemplo, eu na cabeceira mesmo hai algún erro, para min un erro, podedes buscalo no próximo programa e decidime se o atopades. Eu sei os erros que hai. É unha cousa que me está aí, pero, bueno, digo, bastante boa está para o tempo que lle botei. Antuxa di, poucas persoas con altas capacidades non caen na depresión na adultez, unha mestura de expectativas, que me perdo, expectativas demasiado altas e unha alta inteligencia inter e intrapersonal. Sí, a depresión. Bueno, o da alta capacidade inter e intrapersoal, ti tela, eu tamén. Pero non todas as persoas con altas capacidades a teñen. E unha gran parte do problema para socializar nalgúnas destas persoas, esta teoría é miña, non lín en ningún sitio, de persoas que coñecín, non é precisamente que a súa incapacidade de ler as outras persoas, de interpretar aos demais. Eu creo que hai moita xente moi intelixente, pero que realmente non ten esa capacidade de comprender as emocións dos outros. Pero isto habemos falar da empatía así noutro programa, porque a empatía sempre se presenta como algo moi positivo. Eu son unha persoa altamente empática e non sempre me foi positivo, porque ás veces parece que saio aí e parece que digo gilipollas todos da volta, alguén quere ser meu amigo? O sea, o que sea máis egoísta e máis absorbente, por favor, eres como un pouco un reclamo con esa empatía. Ao mesmo tempo, aínda cando non das con xente chunga, cárgaste moito o empatizar. E logo hai quen utiliza a empatía para facer mal. Porque eu son empático, eu sei como te vas sentir. Xu, existe a maldade? Claro, a ver, é que a empatía depende do tipo de empatía, porque, por exemplo, un psicópata non ten empatía como tal, pero ten un tipo de empatía que fai poder usar para manipular a xente. De narcisismo ese un programa só para falar de narcisismo, psicopatía e todo eso, porque é tema para falar. Eu creo que a empatía deberíamos... Perdón, que toquei o micro. Facer un programa onde falemos desa empatía. É boa, é mala, é falar de todos estes temas, o tema do narcisismo, e todo iso. Non alongarnos hoxe, porque eu creo que hai que deixalo aí. Son e 20. Sí, vamos ler o que nos din, vale?
En, a ver, o me daré, di, ás veces prendo a luz e anoto cousas para sacalo fora e algo alivia, algo. Mira, se podes despois dormir outra vez, pois perfecto, a verdade. O problema é que non podes ir dormindo. Luz de Tea, é cando o perfeccionismo te paraliza, é difícil a loita, jeje. Pois sí, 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 eso... ese a veces sí. Ou si o fraco favor lle fas a unha crianza diagnosticándoa como altas capacidades, vaise ver diferente aos seis iguais e tal vez apaña un problemiña. Eu creo que o problema vai no ter igual. É Ou que xa se sexa, ve porque diferente. a xente cheira, aínda que non saiba, eu teño medo ao rexeite, por exemplo, unha cousa que me traballo, tal e cual. Ao final, a xente cheira que tes algo. Que tes algo. Entón, sí que din que é importante dicirlle aos rapaces que o teñen. Outra cousa é o que facemos con esa información e o que esperas con expectativas, non de, pois tú como tes isto, tes que ser moi bon isto, ou eu que sei, o bullying está aí, danche eu bullying por contei. calquera cousa, non? Eu Leo polo menos... o chisme da o xefi que vou contar, porque eu sí que yo contei á miña filla. Que día o xefi? Ai, o seu famoso vídeo que nunca veremos porque non Claro, a é... ver, que o Fran fixo e gravou un viaxe en moto polos Alpes suizos e franceses, hai xa máis de 3 anos. E aínda non a editou porque na súa cabeza non vai quedar como el quería que quedara. E así a cousa é... Ainda a morrer. E habémolo subir aí, o vídeo póstumo, e a levalo youtubeiras, así Pois sin igual tens editar. que editalo de outro xeito. Porque igual como tú queres non, pero bueno, digo eu, non sei, a ver, a min dixo o meu mestre unha vez, non dixes que o perfecto sexa inimigo do bo. E que ao final, eu creo tamén, cando tes perfeccionismo e tal, é como ter un inquisidor ou unha inquisidora na cabeza. Sí. Non? A min, por exemplo, non son unha crianza, pero a min a etiqueta das capacidades cambioume a vida. E dixo, é unha etiqueta, tal e cual, eu si, eu estou pronta para deixar etiquetas a de lado, son eu independentemente desta etiqueta. Pero esta etiqueta axudoume a ver o tema da empatía, saber que a empatía non é igual para todo o mundo, para ver patróns de xente que me acosou e que me fixo pasar un poquinho tal, e agora dixo, pois mira, grazas a isto, a detectarme, eu agora teño un radar dos 70, non teño un radar de última xeración, pero agora xa vexo xente que, sí, pois xente que aproveita, eu son unha presa maravillosa para certos xente depredadora. E agora, xa o sei, agora a culpa vai ser miña se me pasa eso. Antes non o sabía, descoñecía, non? Pero para min... Pareceme fatal que digas iso. O Ainda che que? pode pasar. Home, claro, me pode pasar, Porque hai obviamente, pero tantos vai costar moito, perversos pero vaille como costar moito máis a xente, porque agora o meu corpo avisa, antes non avisaba. Pero a min xa, agora o pero ti sabes corpo... que No, ainda está xente obviamente, perversa, pero eu estou... perversa diversa. Sí, pero bueno, tamén creo que podo tratar tamén con xente dun tipo narcisista e tratalo de xeito que non me capte, non? Ou que non me ao final tal. Pero bueno, eu sigo estudando moito este tipo de xente para non picar. Que máis din? A ver, Antuxa, pero por iso as que non teñen inteligencia emocional son narcisistas e non caen na depresión. Bueno, hai narcisistas que sí que están mal, Eu coñezo xente que estuvo en psicólogas por este tema. Pero claro, non van caer que é por culpa súa, porque como non aceptan que é moi difícil que unha persona narcisista diga, son narcisista, vou trocalo, din. De feito, que se teñen crianzas pode haber un cambio e tal, pero bueno, os que non van cambiar son os psicópatas, pero bueno, hai xente que é psicópata e que o traballa tamén, ou sexa, non lle queda outra, ou que sexa. A ver, home da areia, un profesor de debuxo dicía que había que saber cando parar e deixar de tocar o que estabas a pintar de debuxar, que custaba un momento no que acabas torturando e estragando. Si, a mí pasa meditando, que podría estar editando ata o final dos finales. Chegaba, non custaba. Vale, que máis? Pois moi mal, dalle... Eso, Lúdete a di, que ala, Fran, tens que facer o vídeo ese. A mí dixo o mestre, non deixes que o perfecto sexa inimigo do bo. Vou poñer esa frase preto de min. Grandes frases, vamos a sacar grandes frases de aquí, eu creo. Un profesor de debuxo dicía que había que saber, sí, chegaba, non gustaba eso.
Levamos 1 hora e 22, non sei se Sí. algunha persona ten... Bueno, iba a contar. Pero dime cóntame algunha anécdota. Miña? Algo gracioso. E se non pasa nada. Non, pode ser o que queiras. Queres que lle conte unha anécdota destas de cando De quedas de gilipollas co teu humor sofisticado? Vou a contar. Sí. Vaya. Un ano. Conste que ainda non fun hoxe a Segovia, pero viña a Semana Santa e iba a ir para Segovia. Daquela, estaba visitando un cliente, era unha visita de rutina, cliente que xa é moito tempo, hai certo tal, veña, tomamos un viño, tomamos isto a contar, bueno, daquela que vas facer en Semana Santa, hijo. E de feito non fun porque chovía moito, dixo eu quería ir a Segovia, pero non sei se irei, porque dan moita auga, e despois vai o acueduto moi cheo e ainda se bota por fora. Este era o meu chiste. E dimo tipo, no, pero o acueduto, a auga xa non vai por el. E voilà. Pouco, se lle teño que explicar que era un chiste, xa non ten chiste, non? E digo, pois terei que marchar quedando de gilipollas, que lle parece que en Segovia non hai traída de auga subterránea. Tal cual. Ese é o meu nivel de facer o ridículo cando usas un humor sofisticado. É unha das así. Contate unha. A ver, Que non que falo teño ridículo. de facer o ridículo. Bueno, podemos falar, claro, non falamos da literalidade, tal, que ás veces como que son moi literales, outras veces, pois, todo o contrario. Hai, pois, por exemplo, a ver, que tiña algún... Bueno, tan lista non serei, se cando escomececou en Celanova, facía os putos exames de 3 en 3, como na selectividade, claro, non era un o día, eu collía ali o día antes e xa estaba, pero claro, 3. E o primeiro que me tocou de 3, eu nun día tiña matemáticas, químicas e física. Non era nada, non era nada. Tan lista non serei cando dixen, a xente toma café para estar máis experta. Pero tan lista non serei cando non me fixei que tomaba un pocilliño así pequeno. Fíxeme a cafeteira inteira, tomei enteiriña e ainda abrín por arriba, porque era destas eléctricas, que collí, porque a outra nin a sabía usar, claro, a normal, a italiana, non é? Que a mí non me gusta o café en riba. E collín tamén o que quedaba, a auga que quedaba arriba con pozo, e bebimos todo. Claro, ata as 4 da mañá pasei todos os apuntes de matemáticas, as 4 fomos para a cama porque estaba como a fume de carozo e puxeme a chorar porque non daba dormido, despertei a miña nai. Pois sí, tan lista non serei se me tomei 1 litro de café con pose todo porque quería estar despierta. E direi... Cas borras, tío, é que hai que ser... Que foi a primeira vez na miña vida que firmei en branco o de física, outro non sei que, pero outro creo que ata cheguei a probar. Ui, troada. Sentistes iso? Sí. Tremenda tronada. Bueno, ben para arrebatar, a ver, toca ir á cama. Era os foguetes do fin. Que xa son as 11:30, era para anunciar o fin do programa. Claro, así o grande. É que recordedes que mañá tedes comezo de temporada de Patiño en Twitch, que teñen explotado aquí. Non me pasa que ela ten tanta capacidade para estar en todos os programas da Lobeira Today. E nada. Moitísima... Pensei que era o gato. Mandade un pouco de auga para aquí, que eu xe que levan para caer 2 gotas na meseta esta. Que moitísimas grazas a todo o mundo, obrigadiña. Era a Gilda movendo a vasoira. A Gilda está dicindo, a dormir xa. Boas noites a todas, moitas grazas e vémonos dentro dun mes. Xa iremos avisando. Un placer, grazas ao gato da Patiño e a Fran e a todos, vale? E a todas. Nada.